O meu nome é Manolo Maseda, estamos aquí en Aulas Galegas, son profesor de música no IES de Baio, e temos unha sección que se chama Reggae Festa. É un proxecto colectivo que teño con Sechu Sende, un irmão docente e activista, e que con isto que pretendemos é facer un pequeno espazo dentro do que é Aulas Galegas para chegar un público familiar, tamén docente e tamén, por que non, público sin estar dentro da comunidade educativa para, de algún xeito, mesturar poesía, música, entretemento e diversión. Unha aprendizaxe transversal nestes tempos de confinamento. Anímovos a entrar e que deixedes levarvos pola música e improvisación, tanto da regueifa, dos maios, dos atranques e da explosión de creatividade colectiva que hai no país.